Pois nós témolo claro. Bueno, o que traemos hoxe a pleno, Silvia, faltaba algo de información, non? É dicir, hai unha modificación, bueno, hai un cambio do proxecto porque hai un cambio de uso. Basicamente, o que o Partido Popular trae hoxe aquí é aprobar un proxecto que xa estaba deseñado polo anterior goberno do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista Obreiro Español, que o seu uso era para un ben cultural, para facer accións culturais que dende o noso grupo, dende Pontareas en Común, considerábamos que sí é necesario en Pontareas porque non existía ese espazo. Sen embargo, o Partido Popular prometeu en campaña que iba a facer o novo mercado municipal na antigua nave de Aceros de Oltea. Entonces, o que traedes hoxe aquí é o cumprimento dunha promesa electoral, que é totalmente lexítimo, totalmente lícito, pero non podemos excusarnos en que hai un problema de tempo para traer isto hoxe aquí. Porque se realmente o problema fose que quería desaprobar isto porque o 31 de decembro se acaban os fondos EDUSI, traeríades o proxecto anterior, co uso anterior, e non habería ningún tipo de problema. Seguramente, pois, os grupos que estaban no anterior goberno o aprobarían e o resto de grupos, pois, debatiríamos, pero tampouco seríamos relevantes. O que traedes hoxe aquí é o cumprimento dunha promesa electoral, que, repito, é lexítima, pero que o noso grupo non comparte. Por que non comparte o noso grupo? Preguntamos. Hai un proxecto de mobilidade previo que indique a idoneidade do novo mercado municipal nas naves de Aceros de Oltea? Existe un estudo que se fixera sesudamente para chegar a esa conclusión ou simplemente é un capricho do Partido Popular? En Pontareas fan falta espazos culturais. Está demostrado. A xuventude, a mocidade do noso povo leva reclamando durante décadas que existan espazos de desenvolvemento cultural para activar a democracia cultural e para podermos ser así un poquillo máis libres. Non me dades como xestión o que é ideoloxía. Isto é política, non é xestionar. E vos o deixastes claro durante a campaña electoral. Queredes levar aí o mercatea. Por qué? Porque non queredes o desenvolvemento cultural deste povo. Porque tedes medo a verdadeira liberdade. Porque o que queredes é cumplir coas vosas promesas. Unhas promesas que son improvisadas, ademais. Porque non hai un estudo riguroso. Silvia non explicou todavía cal vai a ser a alternativa a esos espazos culturais. Vamos a formular algunha alternativa para que a sociedade podamos participar en verdadeira democracia e podamos participar da democracia cultural que tantos anos levamos demandando dende as rúas en este povo. Porque a cultura é quen empodera a clase traballadora. E vostedes medo diso. Levades anos tendo medo diso. Por eso hoxe formulades un proxecto que é ideolóxico. Pero parece ser que outra xente, inda que argumente que non houbo nin consenso, nin participación, nin estudos, termina votando a favor, dando como resultado esta votación na que quedou aprobado o mercatea. E, polo tanto, a mocidade, que leva anos reclamando espazos de ocio e cultura, desta parece aquí a conseguilo, mais as súas esperanzas rematan nun macauto de pescadilla. Unha vez máis, a creación de espazos para un lecer vivo, rico e libre quedan tumbados pola dereita.